Hola, somos un grupo Arestora de sexto de primaria do Ceito Amor Rival de Barro. Imos interpretar a canción Tecendo Voces. A música é unha adaptación dunha melodía instrumental para zanfona recollida no cancioneiro galego de Baligai. A letra está inspirada no libro Anagnórise de María Victoria Moreno, a quen se lle dedica este ano o Día das Letras Galegas. Esperamos que vos guste. Thank you.